Máis de 40 vivendas de Ducio, na parroquia de Arcos de Cuntis, verán melloradas as súas redes de saneamento. O goberno local, a través do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra, está levando a cabo unha obra para instalar na zona máis de 2,5 km de tubaxes. Creemos que é unha obra moi importante que ven a solventar o problema de saneamento deste entorno e que, bueno, unha obra relevante. Falamos dun colector principal de 1100 metros e redes secundarias por 600 metros máis para dar cobertura pois, a 40 vivendas e a 160 habitantes. Tamén está dimensionada para o futuro, para novas vivendas que poidan surxir nestos entornos. Con esta obra, o Concello continúa o seu proxecto de mellora de saneamento nos núcleos rurais. A reforma mellorará a calidade de vida dos veciños. A rede de saneamento en calquera núcleo de población que se fai, pois mellor sabemos como están as casas nestes momentos, non? Pois todos con fosas éticas propias ou, bueno, que chamaban pozos negros antes aquí, e iso dificulta moitísimo hoxe en día, non? Porque se hai que vaciar unha fosa, pois hai que chamar a unha empresa, ten un coste importante e neste caso non. A mellora de saneamento que fai é que te conectes a unha depuradora e que se acaben todos esos problemas, non? Xa digo, na calidade de vida do rural, os saneamentos son obras moi valoradas por veciños e veciñas deste Concello e doutros, non? Tanto a Deputación como o Concello lamentaron que estas obras se realicen sen a colaboración de Augas de Galicia. E é tristemente, non, que teñamos que acudir precisamente a eso, a fondos estatais, non, para poder mellorar as nosas redes de saneamento e a fondos de Europa cando a comunidade autónoma non atende as súas obrigacións. Por lo tanto, non quero incidir máis nada, quero que esta obra sirva para mellorar o noso medio ambiente e os nosos ríos e vayamos avanzando pois nas melloras no noso territorio dos nosos veciños, sobre todo para fixar a población no rural, que é moi importante. Con esta intervención, o Concello xa reformou o saneamento de máis dun 70% do municipio. O prazo de execución desta obra é de 3 meses. Se o tempo acompaña, os prazos poderían recortarse.